Creo que o cancioneiro de Schubert de Santa Marina efectivamente supuxo un cambio de paradigma en moitos sentidos. No sentido da propia metodoloxía, de como se foi o campo, de como se fixeron esas grabacións, de como se transcribiu, que foi un modelo para os que viñemos despois indiscutible da escola húngara, non? Que non chegara ao noso país. A parte de que era tamén moi admiradora dun musicólogo húngaro que se chamaba Béla Bartók. Axudoulle moito a metodoloxía de Bartók e a de outros musicólogos. O noso modelo era prescriptivo e nunca fixéramos transcripcións descriptivas, que son as que fixo Schubert. Según ela transcribía fielmente a melodía que escoitaba, eu, pola miña parte, transcribía literalmente o que o informante pronunciaba. Logo tamén temos unha nómina de informantes nese cancioneiro moi importante, eso tampouco acontecera. Dorocé meteuse nas casas e nas cociñas da xente, poñese nun rincociño coa súa gravadora, coa súa libretiña, e prácticamente non intervía, deixaba que corresen as cousas. Ao principio había un pouco de reticencia, isto non vale nada, non sei canto, pero o feito de que viñera é que fora estranxeira e que se interesase por unha música popular daqui. Acababa interesándose moitísimo e xuntábase un informante ou unha cociña inteira con xente. Moitas grabacións están feitas nas cociñas. A verdade é que no cancioneiro hai xoias de tal intimidade. É certo que a música está pensada para ser cantada en colectividade, deso non hai ningún tipo de dúbida, pero é verdade que os arquivos dannos unha nova dimensión de todo eso. E o acercamento de ti a ti, non? De Dorote sentada diante das cantareiras cun micro na man nunha cociña. Esa intimidade que está no espazo e que se percibe perfectamente entre elas, escoitase, síntese, o sea, está aí. E logo hai un detalle que non lle damos demasiado valor, a pesar de que para min é o máis evidente, que é que podemos escoitar as voces das señoras. Non é o mesmo ver unha partitura, que hai moitas partituras, ou ver simplemente unha letra como no arquivo de Ballesteros. Aquí estás escoitando que era o que cantaban Rosa e Adolfina exactamente, como cantaban e que dicían entre canción e canción. E nese sentido era taxativa, o cancioneiro non é meu, é dos informantes. E por iso, polo que dixo, o deixou depositado aquí no museo e deixou outra copia tamén no Consello da Cultura Galega, para que a xente poida usalo como queira, cando queira.